La gran defensa no lleva a todo Río Natura Montbus para vencer a Barcelona. O equipo santiagués deixó a catalán sen 69 puntos. Pero no momento final do choque non estivo atinado en ataque, por aí se lle escapou o triunfo. O Barcelona empezou dominando o marcador, sempre con vantaxes curtas. Acabou o primeiro cuarto 6 arriba, cun parcial de 12-18. No segundo, Obradoiro igualou o partido. Os guarismos dos dous equipos subiron en ataque e ao descanso o partido foise a un 37-39. No terceiro cuarto, Obradoiro estivo excepcional atrás. Deixou o Barcelona en 7 puntos. O equipo de Xavi Pascual en 7 minutos anotou unha tripla. Despois de 30 minutos, os locais gañaban de 4 puntos, 50-46. No derradeiro cuarto, a igualdade foi absoluta. O equipo de Moncho Fernández dispuxo dun par de ataques para asegurar o triunfo, pero entre erros propios e discutidas decisións arbitrais, escapouse a vitoria. O Barça, nos dous últimos minutos, estirou mellor a situación para acabar impoñéndose por 62 puntos a 69. Xusto o día en que brillou a defensa, fallou o ataque. O Obradoiro fixo moitas cousas ben ante o Barcelona, pero a Moncho Fernández non lle vale unha vitoria moral. As derrotas, cando tes tanta necesidade de gañar, pois sempre saben mal, non? E sobre todo cando un partido que tivemos opcións claras de poder gañar. O Obradoiro entrou nos dous últimos minutos perdendo dun punto, pero o xogador que debía ser decisivo non o foi. Baczynski, máximo encestador da Liga, minguado polos seus problemas lumbares, quedou cunha anotación de 7 puntos. E a arbitraxe, en caso de dúbida, favoreceu sempre o Barcelona. Sempre o mesmo, non? Facemos a mesma análise ao final cas accións do último momento. Bueno, xa non se poden rearbitrar, non hai nada que facer. Xavi Pascual saiu por fin triunfante de Santiago, logo de dúas derrotas. Siempre es un placer estar aquí, ver tanta atmósfera de baloncesto. O Obradoiro atascouse nas 6 vitorias. Próximo intento na pista do Cabeiro, o Guipúzcoa. Obradoiro faltoulle algo máis de tiro en ataque, porque en defensa estivo unha gran altura. A mostra, temos ese sensacional tapón de Juanjo Triguero a Satoransky, que foi a sexta mellor xogada da CB. Hai moitas cousas positivas, sobre todo no aspecto defensivo, como che decía, na disposición, na enerxía, na loita, non? Esa mellora defensiva permitiulle ao Río Natura Momús chegar con opcións de triunfo aos últimos minutos. Aí resultaron decisivos o seu propio desacerto e as decisións arbitrais. Algúnha acción de contacto que pode ser falta, non? A de Ángelo tamén, por exemplo, con Dolman, unha acción moi clara debaixo do aro. Non a subiaron e caeu a novena derrota nos últimos 10 partidos. O equipo empezou a liga con 5 triunfos nas 8 primeiras xornadas, nas que meteu 74 puntos de media e recibiu 70. Dende entón, só lle gañou a Andorra, e a estatística amosa que reciben 14 puntos máis por partido. A reacción pasa pola defensa. Recuperar un pouco a nosa, ou polo menos a idiosincrasia que queremos ter como equipo defensivo, non?